Eran rapaz aínda, simplemente que tiñan ideas republicanas e estaban vindo o que estaba pasando, de que desaparecía xente, que non sei que, non sei canto, e intentaron fuxir a ver si conseguían escapar, pero os colleron, nada máis. Lo cogieron, lo metieron en la cárcel y mi madre nos contaba que era duro, pues porque él decía que no se quería morir y que no se quería morir y que no se quería morir. Y lo fusilaron en el 37. Tenía 19 años. Non o mataron, pero porque escapou a nado do Portiño polo monte de Bens para a casa, entrou polo patio, todo cheo de espiñas aos pés, porque supo nadar. Pero aquí no Montiño hubo un jaleo terrible, que os colleron a todos, cinco lanchas que escapaban para fora por Ruxos. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.